Os mitos alimentarios influyennos á hora de elixir as nosas comidas diarias, pero non sempre tomamos a decisión correcta. Descubriremos coa axuda das nutricionistas Ángeles Novo e Laura Domínguez se as nosas crenzas son certas ou se realmente estamos equivocados. Acompañamos a Reyes ao supermercado a facer a compra para que nos explique en que se basa para escoller un alimento ou outro. Para comezar ben o día, para o almorzo sempre levamos este tipo de cereais que nos aportan fibra e moitas vitaminas. Ademais, ao ser integrais, creo que son bastante mellor. 98% dos cereales que podemos encontrar no supermercado son unha moi mala opción. Teñen moitísimo azúcar, a maioría son con fariñas refinadas, aceites refinados. É esencial fijarse nas etiquetas, pero non no cuadro nutricional, porque de aí non sacamos nada. Hai que fijarse na lista de ingredientes. Habría muchísimas opciones, pues irnos, por ejemplo, a cereales de maíz, pero que sean 100% de maíz, ou arroz inflado, que tamén sea 100% arroz inflado, avena... Bueno, nós normalmente compramos leite desnatada porque ten menos grasa. Na grasa de leite é onde están as vitaminas. Entón, a vitamina D, sobre todo, é esencial para absorber o calcio. No leite desnatado non temos a grasa, polo tanto, as vitaminas vanse. Estamos cambiándonos a bebidas de almendras, de avena ou bebida de soja, xa que son bebidas vegetais e son máis saludables. O máis probable é que se vas ao súper a comprar unha bebida vegetal acabes facendo unha elección malísima, porque a maioría teñen moitísimo azúcar, incluso lles botan sal e aceites. As leites sin lactosa creo que son moito mellores que leite inteira, sobre todo, e a leite desnatada. Non che vai facer daño eliminar a lactosa, aínda que non teñas motivo. É importante incluir na dieta o leite que nos aporta nos nutrientes como o calcio para os nosos osos. Hai moitos alimentos que nos aportan ese calcio, mesmo, pois, por exemplo, o as almendras, o brócoli, as espinacas. Unha lata de sardiñas ten máis calcio que un vaso de leite. E para completar o meu almorzo sempre opto por zumos xa elaborados, xa que a esa hora, pois, antes de ir ao traballo ou ao colexio, sempre andamos con máis presa. Pois que tamén son unha bomba de azúcar. Tú, se tomas unha pieza de fruta inteira, vai a aportarche vitaminas, fibra, saciarte. Se tomas un zumo, aínda que fagas ti na casa, acábalo, eres capaz de tomar outro. Se te comes unha naranxa, posiblemente xa non queiras comer a segunda. E na miña cesta da compra sempre atoparedes refrescos, pero sempre intento elixir os que teñan 0 azúcares. Xa se demostrou que os edulcorantes non calóricos tamén teñen relación con enfermedades metabólicas, como diabetes, igual que o azúcar. Outra cousa importante é que se usan edulcorantes que son moitísimos máis dulces que o azúcar. Nunha gran parte da miña dieta entran os hidratos de carbono. Sempre intento que sexan integrais. O noso organismo funciona igual. O que importa é que tú non te pases de certa cantidad de hidratos de carbono ao día, pero dá igual que os tomes pola mañá que pola tarde que pola noite. Sempre que seña un pan integral de boa calidad, non hai ningún problema. O problema está cos panes procesados, de fariñas refinadas, ese sí que ten un problema. Aínda que cremos que estamos a levar unha dieta saudable, non debemos deixarnos convencer por unha publicidade enganosa e prestarlle máis atención á lista de ingredientes dos alimentos que inxerimos, tendo en conta que sempre é mellor engadir á dieta produtos naturais e deixar os procesados para ocasións especiais.